Sí, con 1-0 no marcador finalizou o Meigallo. Un gol, eran 544 minutos en marcar, e unha vitoria, eran 5 xornadas en vencer. E se alguén o mereceu, foi o Celta. O Córdoba foi horrible. ¿Que lo hemos hecho bien? No. Por supuesto que no. Dominio galego, sobre todo nos 20 primeiros minutos, que é cando Botello probou un lanzamento e probou a pasarlle a pelota a Joselu, aínda que o rexeite volveu cara as botas do brasileiro. O Córdoba perdeu 3 das 4 últimas xornadas. Non é extraño se xoga como embalaídos. Esta de Pepe Díaz foi a única ocasión que tivo durante os 90 minutos. O Celta topou o gol no minuto 41. Papadopoulos abre, Vasco Fernández centra e pola área aparece Joselu. Cuarto gol na Liga do dianteiro. Fin o Meigallo de 5 encontros en marcar. Premio o dominio. O ritmo decae durante a segunda metade. Estreas en Vigo Celerino, que deis algún detalle. Un bo control e unha vaselina sobre a portería de Raúl Navas. Ou unha parede con Iago Aspas que finaliza cun lanzamento do mellor xogador do partido, Botello. Victoria pobre, pero apertas copiosas. Cada jornada es importante y que hay que pelear y luchar en cada partido pues con todo para poder conseguir los resultados y ir poco a poco escalando posiciones. En a seguinte xornada, o Celta viaxa do campo do líder, o Hércules, encontro televisado pola Galega.